Segundo Grupo Parlamentario de Alternativa Galega de Esquerda. Ten la palabra para su exposición el señor Vázquez. Muchas gracias de nuevo, señora presidenta. A transformación de institutos de ensino secundaria en centros de formación profesional integrada é un tema que foi tamén objeto de profundos debates nesta comisión, neste Parlamento, a que ten expresado, de xeito reiterado, o seu profundo desacordo co modo e co contido en que estas transformacións, estas reconversións están a levar a cabo. Galicia, na actualidade, con máis de 20 centros integrados, é a comunidade líder de todo o Estado neste tipo de centros e nos entendemos que en moitos casos estas conversións, estas reconversións, non se están a facer dun xeito suficientemente xustificado. Pero non é algo que diga solamente AGE ou dice unha reciente sentencia en torno á reconversión do IES ás Mercedes en centro integrado que tamén foi obxeto de debate nesta comisión e donde a propia xustiza establece, dictamina que a conversión dese IES en centro de formación profesional integrado non se acometeu coa debida xustificación técnica, educativa, pedagóxica necesaria. Nos entendemos que esta problemática está tamén detrás do que está a acontecer no Centro de Formación Profesional Pontevello de Ourense. Un centro que foi que era un IES e foi reconvertido en Centro Integrado de Formación Profesional en xuño de 2011, que provocou que 178 alumnos de ESO e bacharelato tuvieran que ser trasladados a outros centros e, como sempre, baixo a promesa de convertirse nun centro integrado de formación profesional de referencia para a provincia de Ourense, que, dende logo, permitiría ampliar a ampliación da oferta formativa de formación profesional de ese centro, mellorar a calidade do ensino nesta rama, etc. Os argumentos habituais. Pois ben, pasados 5 anos, tamén no mes de xuño, a comunidade educativa de Ourense, a comunidade educativa do Centro de Formación Profesional Pontevello de Ourense, se entera, se informa, coñece a eliminación da oferta presencial de persoas adultas no ciclo superior de educación infantil, no ciclo medio de atención a persoas en situación de dependencia e unha reducción importante na oferta do ciclo de administracións e finanzas. Esa reducción desa oferta educativa que, dende logo, non é xustificada pola demanda do alumnado, ten unha demanda moi importante por parte do alumnado, tampouco é xustificada esa eliminación destos ciclos formativos en base ao grado de ocupación que teñen os estudantes, as estudantes que acceden a este tipo de ciclos, nin tampouco pola función social que teñen este tipo de titulacións, como decía antes, en áreas tan importantes e con tanta trascendencia social como é a educación infantil e a atención a persoas en situación de dependencia. Pois ben, carecendo de xustificación pola demanda do alumnado e tamén pola demanda social, se anuncia nunha orde, en pleno mes de xuño, como é habitual, sen a previsión necesaria para os estudantes, sin a previsión necesaria para a comunidade educativa, e se consume un novo recorte, neste caso, un novo recorte na grande aposta, no que é a grande aposta teórica do goberno pola formación profesional. Nos entendemos, Alternativa Galega de Esquerda, que esta supresión na oferta da titulación de formación profesional do Centro de Formación Profesional Pontevello de Ourense non é xustificada, sitúa a provincia de Ourense nunha situación de clara desventaxe e marxinalidade na oferta formativa de formación profesional, algo que, dende o noso punto de vista, para unha provincia como Ourense non é, dende logo, o máis necesario, que está necesitada, por suposto, de ter unha oferta de formación profesional completa no que ten que ver a ordinaria, a distancia e tamén para adultos, tanto presencial como a distancia, e que, dende logo, isto non o vai a permitir. Por outro lado, sorprende tremendamente que se eliminen ciclos formativos como o da atención á dependencia ou se recorta a oferta en xestión administrativa cando hai centros concertados na propia cidade de Ourense, como o CPR San Martín ou o CPR Santo Cristo, que ofertan esta modalidade
esta modalidad de ensino. Nos entendemos que antes de, dende logo, concertar unha ensinanza, dende logo, tense que garantir, por suposto, a súa oferta nun centro público. E, neste caso, se percorre o sendeiro contrario, se elimina dos centros públicos e se autoriza en centros concertados. Por outra parte, a solución que se ofrece, dende logo, de amosar como alternativa a ensinanza a distancia para adultos, neste caso nos, non nos parece a máis acaída, por varios motivos. Primeiro, porque se fai a costa dun recorte, algo dende o noso punto de vista non admisible, e por outro lado, porque en moitos casos, as modalidades obxeto de ensino e o alumnado a quen vai dirixido non garantiza que estes teñan a competencia digital necesaria e moitas veces estamos a falar en moitos casos de adultos en paro, por suposto, non teñen recursos nin para ter un ordenador, nin tan siquera, nin tampouco para ter unha conexión a internet. Tense que garantizar o ensino presencial e, dende logo, o ensino a distancia non pode ser un sustituto, sino sempre un complemento para aquelas persoas que non teñan a opción de facelo presencial. Por iso presentamos esta iniciativa na que instamos ao Goberno galego a proceder de forma inmediata a repoñer os módulos eliminados do Instituto do Centro de Integrado, Centro de Formación Profesional Integrado agora, Portobello de Ourense, tanto en atención a persoas en situación de dependencia como os ciclos de educación infantil e administración e finanzas. Non é unha demanda de AGE, é unha demanda da comunidade educativa de Ourense e, dende logo, de todo o alumnado e as familias afectadas. Máis nada e moitas gracias. Moitas gracias, señor Vázquez. Turno para...